A pesar da política aparencial, de promesas e de anuncios tanto da Xunta do Partido Popular como do Goberno Municipal de Belcaballero, a situación de emerxencia habitacional en Vigo continúa a se agravar. Os datos son incontestáveis. O prezo do alugueiro volveu marcar un novo récord histórico, 11,6 euros por metro cadrado. Isto significa que unha vivenda de apenas 70 metros custa xa máis de 810 euros mensuais. Somos a cidade galega cos alugueiros máis caros. E a oferta é mínima. Hoxe en Vigo hai apenas 70 pisos dispoñíveis para alugar por debaixo dos 700 euros ao mes. Ao mesmo tempo que vemos como medran os alugueiros de tempada que xa representan o 23% da oferta total. Datos que fan evidente que o suposto descenso en vivendas de uso turístico en Vigo é un espellismo. Seguen por acima das 2.000, unha de cada tres das que existen nas cidades galegas, e detrás desa cifra agóchase un aumento de pisos turísticos ilegais e a súa falsa conversión en alugueiros de tempada para tentar sortear as limitacións urbanísticas. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, urximos ao Goberno Municipal a exercer todas as súas competencias urbanísticas e de inspección. Hai que cruzar os datos das vivendas de uso turístico autorizadas polo Concello cos rexistros da Xunta e do Estado. Hai que rastrexar as plataformas digitais identificando as vivendas que non amosan o seu número oficial de rexistro e hai que investigar os consumos anómalos de auga en pisos que non contan con ningunha persoa empadroada. Ferramentas hai, o que falta é evidente é vontade política. Tras a oportunidade perdida dunha ordenanza laxa e claramente insuficiente, o Concello debe actuar con toda a contundencia contra este fenómeno ultraespeculativo que son os pisos turísticos que están a agravar o problema da vivenda na nosa cidade. Temos un exemplo claro en Compostela polo impulso dun goberno liderado polo BNG de que cando a administración municipal actúa, as vivendas de uso turístico retroceden, como demostra que no último ano se reducisen nun 16% o número de pisos turísticos na capital do noso país. Porque detrás de cada cifra hai unha historia concreta, unha parella moza que non se pode emancipar, unha nai soa que destina máis da metade do seu salario ao alugueiro ou unha familia traballadora que se ve expulsada do seu barrio de toda a vida. Vigo non pode resignarse a se converter nun parque temático para visitantes mentre se expulsa a súa veciñanza. A vivenda non é apenas unha mercadoría máis coa que facer negocio, é un dereito básico e esencial. E desde o BNG imos seguir defendendo con propostas e con firmeza que o primeiro dereito nunha cidade é que a súa xente poida vivir nela.